Por que temos tantas dificultades á hora de mellorar o noso autogoberno? Por que tantos problemas á hora de garantir aos emigrantes os dereitos democráticos de calidade? Por que non temos aínda as infraestructuras que nos merecemos como país? Pois, sinxelamente, porque o actual estatuto, como país emerxente que somos, sinxelamente porque o actual estatuto non dá máis de sí e está esgotado. Sinxelamente porque necesitamos un novo marco político para Galiza. Hai unha amplísima maioría social, centos de miles de nacionalistas e galeguistas que respaldan o proxecto do BNG, que ten claro que necesitamos ampliar o noso autogoberno. Esa amplísima maioría social sabe que de novas ferramentas para facernos irreversibles as conquistas do cambio transformador é o BNG o seu principal impulsor. O BNG quere acompañar esa amplísima maioría social porque servir a nosa sociedade é a nosa única razón de ser. Por iso teño proposto ás forzas políticas estatais que en 2009 podamos chegar a un grande acordo nacional para dotar a Galiza do novo estatuto que precisa para fortalecer o seu autogoberno e para colocarse á altura das outras nacións do Estado. O partido que vetou o novo estatuto nesta legislatura anuncia agora unha maior disposición ao diálogo coas forzas políticas nacionalistas. Benvido sexa. Mais esa disposición ten que ter consecuencias prácticas e non ser un puro disfraz. Os xestos non serán cribles mentras non sexan capaces de asumir que Galiza quere ser tanto, cando menos, como Euskadi ou como Cataluña. E cando digo Galiza, digo a grande maioría dos cidadáns, con independencia de que a forza política apoien. Saben eles tan ben como sei eu que os seus votantes queren para Galiza o mesmo estatus conquistado para Cataluña. Levantemos, pois, os vetos e construíamos entre todos un grande acordo nacional que poña o país por diante dos intereses partidarios. Somos, ante todo, galegos e galegas. Debemos comportarnos como tais, primeiro aquí en Galiza, e logo tamén no Estado. Non podemos ser galegos e galegas no Parlamento galego e logo comportarse como outra cousa no Parlamento do Estado, votando non en función dos intereses do país, senón en función dos intereses de outros territorios ou en función do que manden desde Ferraz ou Génova. As forzas políticas estatais teñen que resolver esa contradición e poñer o seu reloxo en hora.